Hola, buenas tardes y muchas gracias a todos por estar aquí. Cuando en la sección de Artes Plásticas se decidió hacer este ciclo y dedicarlo a una serie de renovadores de la plástica gallega y se mencionó el nombre de Maruja Mallo, yo, como una niña pequeña, sin poder aguantarme, levanté el dedo y dije que yo quería ayudar. No sabía exactamente dónde me metía, pero aquí estamos y vamos a intentar hablar de una grandísima artista, de una más grande todavía mujer y darle la luz que se merece. Tenemos hoy con nosotros a dos invitadas de lujo, a dos historiadoras de dos generaciones diferentes que han sido escogidas también por eso, porque entre ellas van a complementar las visiones, que son la que está aquí a mi derecha, la gran María Victoria Carballo Calero, con una intervención titulada Idade de Prata e Xeración do 27, Maruja Mallo. Todos conocemos a María Victoria, sabemos que es catedrática de Historia Contemporánea de la Universidad de Vigo, académica de número de la Academia de Bellas Artes de Galicia, correspondiente de las academias de San Fernando de Madrid y de Santa Isabel de Hungría de Sevilla, por ejemplo. Fue decana de la Facultad de Historia de la Universidad de Vigo y vocal en el patronato del Centro Galego de Arte Contemporáneo en el tiempo en el que todavía había patronato. Es vocal del patronato de la Fundación Otero Pedrallo y de comisiones de patrimonio de la Xunta de Galicia y del Concello de Ourense. Ha escrito mucho y muy variado, especializada sobre todo en sus líneas de investigación en arte contemporáneo y sobre todo en arquitectura y ciudad. Ha escrito su tesis doctoral sobre Julia Minguillón, aunque me confesó durante la comida que dudaba si hacerlo sobre Maruja Mallo o sobre Julia Minguillón, aunque luego se decantó por esta última. La visión que nos va a dar María Victoria, vamos a hacer una jornada en la que analizaremos el trabajo y la aportación de Maruja desde dos puntos de vista. María Victoria nos va a hablar de ella como una integrante por derecho propio de la generación del 27, analizando sobre todo los valores artísticos y la contribución del trabajo de Maruja a un nuevo arte, dentro de las vanguardias, aunque, como decía Ramón Gómez de la Serna, ella no pertenecía a ningún ismo y si alguno pudiese pertenecer sería al marujismo. Después tenemos una excepcional historiadora descendiente de gallegos y residente en Buenos Aires, que es María Laura Rosa, quien estudió en la Universidad Complutense de Madrid, fue alumna de Estrella de Diego. De hecho, Estrella de Diego, que hoy iba a estar aquí y que por motivos de salud no pudo hacerlo, fue quien me dio el contacto de esta maravillosa mujer que va a trabajar la figura de Maruja desde la perspectiva de género, revisando su papel fundamental en la creación de la nueva mujer, desde su actividad vital y con el innato sentido de libertad que tenía Maruja Mallo. María Laura Rosa es doctora en Arte Contemporáneo por la UNED de Madrid, máster en Arte Contemporáneo por la UNED también y actualmente es investigadora independiente de CONICET en la Facultad de Filosofía y Letras de la Universidad de Buenos Aires. Es una historiadora, una investigadora especializada en arte feminista contemporáneo argentino y mexicano especialmente, aunque también trabaja con artistas brasileños. Y es autora de La libertad de pasear sola, Ilse Fuscová, Fotografías y legados de libertad, el arte feminista en la efervescencia democrática. Ha escrito mucho sobre las mujeres y el arte y su perspectiva va a ser imprescindible junto con la de María Victoria Carballo Calero para explicar muy bien cuál es la trascendencia del papel de Maruja en su momento y también por qué durante mucho tiempo fue relegada en un lado oscuro de la historia del arte. Yo, a nivel personal, y para no alargarme, tengo que decir que la figura de Maruja Mallo es muy especial para mí como mujer y como profesional.
Como mujer, porque me siento deudora y también beneficiaria de su pelea por la soberanía femenina en la construcción de la identidad sin tutelas. Y como profesional, porque trabajo con mujeres artistas maravillosas, brillantes y comprometidas en su búsqueda de la verdad, que como Maruja son potencias artísticas con un pensamiento teórico estructurado y cuyo acercamiento al arte no es algo simplemente intuitivo, imaginativo, producto de la histeria o de la locura, como algunos contemporáneos del 27 nos quisieron hacer creer sobre Maruja Mayo. Así que, compañeras, hagamos justicia y demos luz a una precursora. María Victoria, ya es tu turno. Bueno, gracias, Asunta. A ver, a miña conferencia está dividida en 3 partes. Como lle decía Asunta, o mellor é un pouco larga, polo cual a terceira parte, xa que a miña compañera vai falar sobre todo das viaxes en América, o mellor podíamos prescindir dela, pero, bueno, eso, agora falaba con ela e decíame que, como ela non iba a poñer imaxes, pois que podía poñelas eu ao mesmo tempo. E ben, a miña intervención vai insistir en 2 conceptos fundamentais, que é o concepto de identidade en sentido amplio, e, sobre todo, o concepto de grupo, pertenza a un grupo. Non se entende a pintura de Maruja Mayo sin estes 2 conceptos. A primeira etapa, das 3 que teño, iría do ano 23 ao ano 28. Vou empezar cunha expresión precisamente de un destes homes daquel famosísimo grupo, da xeración do 27, Moreno Villa, que decía: así vale la pena de vivir, nun momento da súa autobiografía, moi conocida, Vida en Claro, publicada en 1944, na que lembraba un grupo de compañeiros de primeira categoría que durante 20 anos de vida na residencia de estudantes traballaron e escribiron con toda ilusión. Todos sabemos que o único poeta mencionado era Federico García Lorca e que Maruja andaba por alí. Porque foi a través de Salvador Dalí, compañeiro na Academia de San Fernando, como Maruja entra en contacto con un grupo de artistas e escritores que tentarán toda unha revolución vanguardista nun panorama madrileño caduco, trasnoitado, tanto artística como literariamente, e, sobre todo, hostil a toda novedade, e no que únicamente o contorno do ultraísmo, sobre o que moito traballei eu, o ultraísmo nas revistas, amosaba un clima de certo cambio. Este intento terá un escenario idóneo, a residencia de estudantes, Rúa Pinar 21, o que chamaban o Outeiro dos Chopos, decía Juan Ramón Jiménez, e ali coincidirían un grupo de artistas e escritores naqueles felices anos 20 que constituirán a chamada Idade de Prata e xeración do grupo de 27. A pintora, Maruja, vivía en Madrid desde comezos do ano 22 e ese momento, ese mesmo ano, matriculábase na Real Academia de San Fernando, onde establece unha amistad especial, se logo podemos insistir en estas cousas, con Salvador Dalí, que chegara a Madrid en setembro daquel mismo ano. Dalí presenta a Federico García Lorca a principios do 23, este introduce na residencia onde o poeta vivía desde o ano 19 e era amigo de Luis Buñuel, outro personaje importante ao que seguramente vai aludir a miña compañeira porque ten moito que ver ca súa íntima amiga. Por entón Maruja contacta con Guillermo de Torre, coñecedor como poucos da vanguarda francesa, autor de literaturas europeas e vanguardia e cofundador con Jiménez Caballero de la Gaceta Literaria. A Gaceta Literaria é clave. Eu pensei incluso facer unha ponencia solo relacionando a Gaceta Literaria coa arte nova de Maruja. Tamén pose en contacto con Rafael Pérez Barradas,
que tanto tivo que ver coas nosas revistas galegas daqueles anos, por exemplo, con Alfar, con Ronsel. E, entón, co pintor uruguayo e con Dalí daría Maruja os primeiros pasos nocturnos por Madrid, incorporando, aínda que de momento só mentalmente, unha serie de ismos del uruguayo, como por ejemplo el clonismo, el vibracionismo, el simultaneísmo, que posteriormente levará a sus lienzos. Bueno, o certo é que a partir da primavera del año 23, Maruja Mallo é parte dese grupo, é parte do grupo da residencia ao que chega desde un principio, pois achega unha vitalidade, un entusiasmo, un desexo de vanguarda, e cos seus amigos asiste aos faladoiros do Café de Oriente, próximo a Atocha, ao Retros Club, nos baixos do Hotel Palace, lugar este último donde descubre, por exemplo, o jazz, en saídas nocturnas organizadas por Buñuel, e está moi ao día en todo canto se refere a arte e literatura, pero tamén visita, por suposto, el Prado, Goya, Xardín das Delicias del Bosco, e divírtese nas ferias populares, como veremos. O importante é que Maruja é definitivamente aceptada no grupo. Na residencia están tamén José Moreno Villa, Eugenio Montes, galego como ela, ou Pepín Bello. Todos aplauden a súa personalidade transgresora e ultramoderna e respetan a posición que aos poucos vai adquirindo dentro do que se denominaba arte nova. De todos os xeitos, a súa condición de muller, insisto nesto, resulta unha e outra vez un inconveniente para ser considerada como unha máis do grupo, ao que ela vai responder sempre con esa actitude que a caracteriza, unha actitude provocadora, adoptando a veces un aspecto e un comportamento, diremos, especial. Como di un historiador, buscou unha imaxe de muller nova dos anos 20 para reafirmarse e adquirir unha nova identidade feminina que lle permitise loitar pola liberación social da muller. Ela era perfectamente consciente, hai que ler os textos, de que a súa identidade como muller provocaba certa tensión na relación cos seus compañeros, que en ocasión podíamos decir que bordeaba casi a hostilidade. É o caso, por exemplo, de Buñuel. Ese ano de 1923 envía 3 retratos á Exposición Regional Galega de Santiago de Compostela, que non din nada, o academicismo das obras non fai supoñer os cambios que pronto terán lugar na súa pintura. En 1924 continúa a formación e a súa posta ao día, no que se refire á arte, a vez que asiste con Dalí e con Moreno Villa a las clases de debuxo con Julio Moisés no estudio da Pasaxe da Alhambra, onde coñece a Benjamín Palencia, que vai ser logo fundamental no segundo grupo. Todos saben, porque ademais é algo moi realmente suxestivo, as relacións de Rafael Alberti con Maruja e a relación de Concha Méndez con Maruja, que me decía que iba a tratar ampliamente. Efectivamente, no mes de maio de 1925 ten lugar a exposición de artistas ibéricos no Retiro de Madrid, que suporá a primeira aposta clara por un clima de cambio que posibilita o camiño cara a unha arte nova. Trátese dunha comparecencia colectiva das que abundarán neste período histórico, por exemplo, a revista Alfar, a nosa revista Alfar da Coruña, pois se dedica un número entero monográfico. E tras este acontecimento, os aires de renovación comezan a ser visibles a través de todo tipo de acontecimentos. Por exemplo, desde a residencia, pois invitan a Luís Aragón a dar unha conferencia e Aragón exhorta a aqueles artistas a rebelión desde todos os ámbitos. Tras un recital de Lorca e a inauguración da citada exposición, Maruja amplía o seu personal grupo con 2 incorporacións extraordinarias. A do poeta Rafael Alberti, nada menos que andaluz del puerto de Santa María, dice Fernández Almagro, e a dunha muller, outra muller interesantísima, Concha Méndez, a que chamaban a noiva invisible de Buñuel.
e que logo se casará con Altolaguirre. Ui, aquí me acabo de cargar isto. Hasta aquí está. Perdón, Muchas gracias. Bueno, digo Concha Méndez que logo se casará, xa ha pasado tempo, con el poeta Altolaguirre e é un dos personaxes daquella Casa das Flores tan, bueno, sugerente, as relacións con Neruda, etc. Bueno, Concha convértese na súa amiga inseparable, ademais da súa modelo, ata que en 1930 traslada a súa residencia a Londres, como decía, e con ela, Maruja con ela, non só conquistará a rúa, senón que tentará a destrucción dos límites por cuestión de xénero ou a distinción por clase social, xa que esta Concha Méndez pertenecía a unha clase social elevada. Outras compañeras de xeración coas que se relaciona por eses anos son María Zambrano, Rosa Chacel, Remedios Varo, pero Concha Méndez, que xa digo, casada logo co poeta Manuel Altolaguirre, é outra muller moi especial, o mesmo que é Margarita Manso. Eu penso que Concha Méndez e Margarita Manso son as dúas compañeiras de aventura por excelencia daqueles anos. En 1926, a Diputación de Lugo concédelle unha bolsa de estudos que será ampliada por 2 cursos máis. O Museo Provincial desta cidade alberga na actualidade a obra fundamental de referencia significativa de Maruja Mallo. O seu pai destina a Canarias e Maruja e a súa irmá Emilia trasládanse con ela a Tenerife. A súa nai morralí na illa no mes de decembro. Eu penso que aquí vai empezar todo. O 1 de xaneiro, por outro lado, nacía en Madrid a Gaceta Literaria, unha das revistas da xeración do 27. Como case todas as da xeración, refírome a Litoral, a Mediodía, ti que me decías que estudabas as revistas, situou os contidos plásticos en primeiro plano, pero xunto con La Rosa de los Vientos era unha das poucas que escapaba a tutela de Juan Ramón Jiménez, aquel personaje que todo dominaba, e situaba como publicación de vanguarda. Jiménez Caballero, entón, o director de La Gaceta, e, por certo, o primeiro que acuñou o termo de Idade de Prata, desexaba instaurar unha nova sensibilidade antitradición, antirromántica, anticasticista, antilírica e antirretórica. Entón, pola contra, trataba de recuperar o mito da vida moderna e todo tipo de metáforas maquinistas. Parecía a súa tendencia, con esta publicación, convertíase na segunda metade dos anos 20 nunha defensora clarísimamente sen concesións da arte nova, entre aspas. Tamén, de algún xeito, pretendía instaurar un novo tipo de sociedade paralelo a esa nova arte. E ese ano, en setembro, La Gaceta publica a primeira noticia sobre unha nova pintora, Maruja Mallo, que a partir dese momento será, así francamente, o personaxe da arte nova máis comentado nas revistas de creación española. Maruja envía algunhas obras á Feira de Mostras de Gijón que non presagian grandes cambios, pero, xa digo, a súa viaxe ese ano a illa de Tenerife terá como resultado o primeiro cadro importante, que ese que teñen en pantalla, Muller con cabra, ou Mujer con cabra, tamén chamado a insular. Inda que non vou, bueno, a historia de arte que fago eu é a historia das imaxes, pero inda que non vou a examinala todo miúdo, teño que decir algunhas cousas. Este cadro é da Fundación Pedro Parguer de la Maza e, a partir de entón, a transformación da súa pintura experimentará un proceso vertixinoso. No cadro tinerfeño, un cadrado de un 10 por 1 por 10, fíjense que hai dúas mulleres. A muller, a nova muller, a que está en primeiro plano, a protagonista, pouco ten que ver coa imaxe tradicional feminina. Ocupa o triángulo central do cuadro, deixando libres 2 espazos superiores ocupados por unha paisaxe insular
o da dereita, nos interesa ahora demasiado, e o da izquierda polo que chamamos un cadro dentro do cadro. Aí está a imaxe tradicional femenina cortada, como ven, illada do resto, incluso por unha especie de pretil ou baranda. Maruja, vez que experimenta con unha linguaxe pictórica nova, propón ou está a propoñer unha visión de muller igualmente nova, dinámica, liberada de restriccións sociais. É evidente que esa figura central atravesa o cuadro a gran velocidade, sitúase nun espacio público, outro é o espacio privado. Ademais, por se houbera algunha dúbida con esa cortiniña, con ese reloj que ten que marcar todo o día, como sabemos, e ese espacio, frente ao espacio do fogar, un espacio que se debuxa xa como estreito, como opresivo, no que esa figura femenina parece saludar ou decir adiós totalmente resignada. Pola contra, a protagonista é unha muller forte, saudable, que controla a súa vida, mantén atada a cabra e que avanza porque sabe que existe unha nova sociedade, unha nova sociedade que reclama a súa presenza. Aparece esa nova identidade, insisto, identidade, que busca nunha muller que desexa incorporarse con todos os dereitos á modernidade, é dicer, ela mesma. En realidade, a pintora móvese no mesmo clima surrealizante de toda a xeración do 27, unha xeración que nunca abandonou o legado anterior, marcado polo tema da identidade cultural española, pero agora desdramatizado. Recorden os cuadros dramatizados de la pintura española. A España clara, que diría María Zambrano, di adeus ao derrotismo, ao oscurantismo e a España negra da xeración anterior. Maruja sigue buscando nas raíces populares o espírito da época renovada e o punto de partida para a construción desa linguaxe nova, que non me canso de citar, con acenos de identidade e que coincide en Europa cun proceso generalizado do que chamamos retorno al orden, é dicer, unha volta ao clasicismo entre o post-expresionismo e a herdanza figurativa da nova objetividade que en breve recollerán as verbenas. Por último, a pintora adianta unha plástica renovadora vinculada á exaltación da vida moderna, baixo unha recuperación de signos e xestos próximos á vanguarda e uns elementos desa vida moderna como son a bicicleta, as playas, os elementos do deporte. Esa era a raqueta da súa amiga Concha Méndez, o tablero de xadrez, o abanico, o aeroplano, é dicer, unha iconografía nova, unha nova sensibilidade que coincide precisamente coa de Jiménez Caballero e os poetas do 27, o propio Alberti ou Guillermo de Torre, e que desde outros poetas e de outros ámbitos máis conservadores tratábase de evitar. Estou a referirme, sin duda alguna, a Juan Ramón, que ve que vai perdendo a súa superioridade frente a en algúns eidos. Esa nova sensibilidade legada á vida moderna non só daba paso a unha nova arte, tamén inauguraba unha nova época e requería un novo tipo humano, unha nova muller. Ese tipo de muller, renovado, universal, era para Federico García Lorca, por exemplo, Margarita Xirgu, que nese momento, nese año mítico, interpretaba a Mariana Pineda na estrea do Teatro Goya de Barcelona. Deste cuadro únicamente temos un grabado e consolida esa figura femenina, unha composición piramidal clarísima na que bicicleta, máquina e anticipo dun mundo mecánico ocupa totalmente a base. Unha figura, a da súa amiga, tostada polo sol, moi art déco, enérxica, deportista, dinámica ao máximo, que monta en bicicleta nunha praia descalza e ataviada
únicamente con traxe de baño. A muller está nunha praia elegante, unha praia elegante, os veleiros en regata do fondo acreditan, porque esta muller veraneaba en San Sebastián, tiña unha vida de alta burguesía, era, por exemplo, campeona de tenis, etc. A modernidade da obra, penso eu que radica precisamente nese encontro espontáneo entre a nova arte e o comportamento mundano das clases acomodadas, que as revistas fixeron explícito. Isto máis que na pintura, claro, os cuadros había que vendelos, entón estaban nas revistas, poden consultar revistas da época. Esta muller, como digo, Concha Méndez, que pertence á burguesía, pois xogaba o tenis, era campeona de natación nos veráns de San Sebastián, era automobilista experta, e ninguén como ela para encarnar o ideal de muller nova. Unha muller que foxe do seu mundo, da incomprensión dos que o rodean, de feito se separa da súa familia e que atopa en Maruja a amiga ideal. Unha muller a que a vida moderna asombraba continuamente. Todos os xestos do mundo sorprendíame, dirá Concha. A esa sorpresa aparece reflectida no rostro da ciclista. En realidade, o deporte da bicicleta xa era algo así como un manifesto feminista, símbolo da muller libre e emancipada. E Maruja non só pintou a súa amiga en bicicleta pola praia, tamén a súa irmá Emilia en varias ocasións, e ela mesma practicaba este deporte. Lembrase a entrada na iglesia de Arévalo, non? Cando ela foi ali de profesora, entrou nunha misa coa bicicleta hasta o altar maior. Importante é que a fascinación de Maruja polo mar e os corpos modernos iníciase neste momento e non se vai interrumpir. Se podemos ver a última etapa, o veremos. E que a arte nova xurdía na medida en que nacía un home-muller novo, en palabras de Jiménez Caballero, e expresaba a obsesión por reflectir o dinamismo, o gusto polas figuras humanas corpulentas, saudables, en definitiva, como diría Gómez de la Serna, estamos ante un cadro cargado de maxia, que pudo aprecialo, Gómez de la Serna viu este cuadro na exposición de 1928, o sea, tenemos, inda que só se conserva un grabado, tenemos mención de esa obra por él. Bueno, o terceiro cuadro sobre o que vou pasar por riba rapidamente, Elementos para o deporte, que é un óleo sobre cartón, da colección de Guillermo de Osma, que é todo un exemplo da arte nova e da renovación dos anos 20. El vuelo, o voo, o aeroplano, a raqueta de Concha Méndez, a pelota, o tabuleiro de xedrez, o habano, son todos elementos de modernidade que aparecen dispostos nunha composición estruturada en diagonais e chea de colorido. O protagonista deste cadro é o deporte, non cabe dúda. A esencia mecanicista e moderna que virá despois nas estampas está aquí, na órbita do pintor uruguayo Barradas. A fragmentación non chega a descompoñer as formas, senón que as curta e superpón nunha perspectiva do máis inestable. Unha morea de elementos coa significativa presenza da raqueta, ya digo, da súa amiga, campeona de tenis nos veráns, xunto ao mar de San Sebastián, que se ve por aí por baixo. Toda unha serie de elementos de lecer, figurativos, aínda nunha idea nova de espazo, derivada xa do cubismo, está aquí moi pendiente, moi presente, perdón, que dota de gran modernidade ao cuadro. É todo un antecedente do que logo serán as estampas deportivas, nunha das cuales, tamén en paradeiro desconocido, regresaba a figura da súa amiga na praia, esta vez en pleno xogo de tenis. Bueno, isto é unha homenaxe a Lucía, que está aí, a postal do Museo de Lugo, pero imos pasar así un pouco máis deprisa. Interésame moito isto. Neste cuadro aparecen Maruja e Concha, que son as dúas mulleres que corren pola praia no cadro de 1928. Dúas mulleres na praia, con claras reminiscencias picasianas. Isto creo que sí é unha aportación mía. Para mí é indudable que este cuadro de Picasso ten moito que ver
ademais polas datas que agora xa non podo explicar, ten moito que ver co de Maruja. No quiere, uno más. Este. Vamos a ir un poquito máis deprisa. Precioso cuadro, del 21. Esta sería a primeira parte. Unha parte da súa obra, moi nova obxectividade, entramos ya en la exposición del 28 en la revista do Occidente, que tanto se falou dela. Unha parte da súa obra que é moi nova obxectividade consiste en pintar lenzos sobre o tema da verbena. Maruja pinta ata 4 durante ese ano e o seguinte. A cuarta kermese foi adquirida polo Estado francés en 1936 para o Museo das Escolas Estranxeiras de París e está hoxe no centro Georges Pompidou. E esta obra é a que tanto lle interesa a Ortega e vai ser exposta na exposición da revista do Occidente no ano 28. Maruja pinta a cidade de Madrid, pinta a feira, pinta os seus poboadores, soldados, criadas, gardas civís, cabaliños de feira, anxos. Este concepto é moi importante porque coincide con Sobre los Ángeles de Alberti e mariñeiros. Monicreques, xigantes e cabezudos, burgueses, e ela mesma vai aí coa súa amiga inseparable. Aí están as dúas e ademais están con alas de anxos. Pero, por suposto, non é ese concepto de anxo que existía na cristiandade. Nas verbenas todo parece ter cabida, o popular e o pagano, a ciencia por medio do telescopio de cartón. O pobo divírtese cos santos, aí estamos coa identidade. A fascinación que xinte a pintora polo popular colectivo. Hai un texto importante della, Lo popular en la plástica española a través de mi obra, publicado en Sur, Buenos Aires, en el 38, explica toda esta pasión que ten ela e pola excitación e pola velocidade. En outra das verbenas hai unha noria que xira sin parar. A noria é un leitmotiv entre os pintores das primeiras vanguardas, queda patente en cadros como estes. Ben, pódese falar de, non sei, similitudes con Walter Spies, con André Bouchard, con Severini. Todos estos posibles referentes os cita Ernesto Jiménez Caballero, ese director de La Gaceta, al que le interesa moito defender o ultraísmo na obra de Maruja. E esa amistade con Barradas, con Gómez de la Serna, recoñecido como pai dos ultras españois, xenial e inevitable, o con Guillermo de Torre, sempre defensor da vanguarda. Cando comenta as verbenas de Maruja, dice narracións en cores que fan revivir a arte nova. Efectivamente, xunto a pegada do cubismo ou dos sismos barradianes que se respiran, por exemplo, en elementos de deporte, a influencia do futurismo está aquí, na preocupación polo movimento, pola velocidade, o deporte, a vida moderna, aínda que, como digo, Gómez de la Serna, con sabor zarzuelero e a churro, no caso das verbenas. O certo é que aqueles paisaxes por Madrid, cidade alegre e confiada, polos seus barrios baixos, a realidade das súas festas populares, serían trasladados metafóricamente a estes cuadros, a estes grandes lienzos de verbenas, con toda a frescura e a maxia dos seus pincéis. Son escenas recargadas, barroquizantes, de brillante colorido, de gran dinamismo, de temática popular, isto é importante, finalidade a veces satírica, con máxicas asociacións de imaxes, hai que pensar que estaba moi de moda o realismo máxico, pero sempre cheas de modernidade na súa inmediatez e de liberdade de composición. Isto é un pouco o que ela chamaba a lírica do urbano. Maruja, a partir de agora, aparece plenamente incorporada á vanguarda. En realidad, como xa apuntei anteriormente, a xeración do 27 nunca renegou do lado da anterior xeración.
A modernidade foi sempre unha confrontación coa tradición e o tema da identidade está sempre presente, chega a ser central, pero agora experimenta un proceso, como dixen xa, de desdramatización. O neopopularismo foi un rexistro capital desta xeración. Por citar un exemplo, o soño populista de Antonio Machado foi un dos tantos esforzos por resolver o dilema entre nacionalismo e modernidade. Adeus España negra, ao escurantismo, ao derrotismo. Agora, as raíces populares aparecían como o non contaminado e punto de arranque para a construción dunha linguaxe renovada que dese lugar a unha arte autóctona, castiza, pero vanguardista. A pintura de Maruja Mallo, a partir de 1925, pretende, pois, configurar unha plástica con acenos de identidade propios nun momento no que convén lembrar unha vez máis en toda Europa instalábase aquela corrente de retorno ao orde e volta ao clasicismo. Ela así o entendeu e, ademais, ten un texto teórico onde explica lo popular en la plástica española a través de mi obra. Pero ninguén mellor que autora para falar dos seus cadros de verbenas. En primeiro lugar, trátase de arte popular como recurso alternativo para afirmar a vanguarda. Maruja pretende renovar a plástica cunha iconografía determinada porque, segundo ela, a unha humanidade nova correspóndelle unha arte nova e vai falar dunha nova estética que posibilite vincular a modernidade do seu tempo coa tradición española. Efectivamente, nas verbenas hai personaxes que encarnan a tradición, a sociedade pasada de moda, pero tamén hai personaxes que personifican a arte nova, que simbolizan a ilusión no futuro. Distingue así a españolada da cultura popular auténtica. Falaba antes dos anxos. Os anxos, como en Alberti, son as figuras centrais. Aí van ela e a súa amiga coas alas, pero son anxos femininos, mulleres con coroas de papel, anxos falsos, pois, e nada máis lonxe daquel rol tradicional asignado a muller de anxo do fogar. A propia pintora e a súa amiga Concha son eses anxos falsos e irradian alegría, vitalidade, luz, enerxía e creencia nunha nova humanidade que camiña cara adiante. A nova sociedade é o ideal físico dunha mocidade triunfante que se enfronta á xerarquía anterior. Xunto aos anxos, os mariñeiros. Recordemos tamén a obra de Alberti, Marinero en Tierra, e a etapa en que están unidos. Os mariñeiros, as asociacións coa súa propia biografía impóñense. Rafael Alberti, por estes mesmos anos, publicaba sobre Los Ángeles e parte dese drama sobre Los Ángeles é Maruja Mallo. Segundo manifesta o propio poeta, pasados os anos no terceiro libro de La Arboleda Perdida, cando xa morrera a súa muller, por suposto. En fin, a verbena de San Antonio de la Florida é todo o que encerra de festa popular, foi así captada pola pintora naquela España dos felices anos 20. Bueno, outro exemplo, raqueta na playa, e de repente ocurre un cambio total. En maio do ano 56, en Bos Aires, Ramón Gómez de la Serna, que seguía de preto a obra de Maruja Mallo, escribe na revista Atlántida. A pintora vibra, presenta novos esbotos nos altares, pernas e brazos e mans de guantería. Está a referirse ás estampas. As estampas son debuxos realizados con lápis de cores e carbón que plasman obxetos diversos e dispersos dunha realidade fora de contexto, como son as estampas deportivas. En realidade, unha prolongación dos seus cadros con figuras ou elementos de deporte que Maruja define moi ben, que representaban o ideal físico que atopamos polas praias e os campos de deportes. Pero nas estampas de praia, o colorido brillante e alegre, que parecía afianzarse, transfórmase lánguido polo azul do mar. Esta humanidade serena e triunfante na natureza, no xogo e no combate
contrasta enormemente coas estampas de máquinas ou maniquíes evocadores dunha época romántica, sátiras alusivas a presencias anacrónicas, escaparates de ortopedia, parece que teño algunha máis, aí están os anxos tamén de Alberti, la locomotora, los rascacielos. Son estampas, es moi curioso el estudio de las estampas. A veces hai cabaleiros e damas en crise, distinxidos, protegidos por unha atmósfera totalmente distinta de naftalina, receitas medicinales que aparecen nos palcos de ópera, nos salóns ou xacen esquecidos nos invernadoiros das provincias. Nas estampas de máquinas e maniquís que atopamos por todas as cidades aparvados e sorprendidos ante a explosión da velocidade, diría Gómez de la Serna, ou nas estampas cinemáticas, que son calificadas como sensacións visuais que diría a pintora, froito do simultaneísmo producido polo dinamismo da rúa. Bueno, dese ano, 1928, que é fundamental, é precisamente o Manifesto Croc, dado a coñecer por Dalí. Lluís Montañás e Sebastián Gach, que se publicaba no Galo, a revista granadina de García Lorca e os seus amigos, e que era un canto ao moderno, aos desfiles de maniquíes e aos espidos baixo a luz eléctrica do Music Hall. Coinciden esas prazas aututadas polo terror, os mecanismos asociados e discordantes, os personaxes, as máscaras, os rañaceos, os anuncios luminosos superpóñense precipitadamente, mesturándose cos sinistros sucesos da vida diaria. E ela escribe nese momento que vai se acercando, aproximando ao surrealismo a través da miña obra. E Manuel Abril, na exposición do 28, na revista do Occidente, comenta que o que máis lle sorprende é a tonalidade destes debuxos realizados en atmósferas incoloras e asépticas, cunha luz de quirófano, coa frialdade no níquel e a opacidade do caucho comprimido. Entón, eu diría que ese mundo das estampas pertenece igualmente ao reino metafórico, pero é completamente distinto de todo o pintado con anterioridade. Poden atoparse alusións ao crime, aos malos tratos da muller, chiscadelas e evocacións de todo tipo, pero o que non hai ningún deles é nin o asunto nin ningunha anécdota. Nalgúnas, cando aparece o mar ou a praia, albíscanse xa ecos helenísticos de paganismo, pero un paganismo moderno ao que incorpora elementos como a raqueta ou a bicicleta, ligados a aqueles corpos espidos tostados polo sol. Federico García Lorca, estas son as importancias no grupo, na exposición do 28, destacaba a modernidade destas estampas, que en realidade trasladaban unha imaxinería recorrente que tamén existía en Dalí, como el mesmo cultivaron por esos anos. Incluso tamén existía en Buñuel. Utiliza as imaxes de membros fragmentados como antecedente surrealista. Por lo tanto, Maruja sempre, a súa maneira, emprega os referentes do grupo, insisto nesto, e comeza a abandonar a nova obxectividade das verbenas para aproximarse máis a conceptos próximos ao putrefacto. Recorden o que era o putrefacto en Dalí, non? Porro muerto e todo aquello. Coido que xa apuntei, no seu momento, que Maruja coñece a Rafael Dalí en Madrid en 1925, tras un recital de Lorca no Retiro. O poeta acababa de gañar o Premio Nacional de Poesía co seu libro Marinero en Tierra, o primeiro, xa que ata o momento considerouse máis pintor que poeta. Coñecía o grupo da Residencia a través de Gregorio Prieto e o certo é que Maruja e Alberti mantiveron unha relación complicada entre 1925 e 1930, con intermitencias, de consecuencias importantísimas para os dous. A correspondencia entre a obra da pintora e a poesía de Alberti
chega a extremos inauditos. El di parte do drama de Sobre los Ángeles e ela, cando escribe, e doutra banda, a poesía de Alberti chega a ser unha transcripción da pintura de Maruja e os anxos unha iconografía común. Colaboraron en muchísimos campos. Maruja deseña, por exemplo, a escenografía para o teatro de Alberti, La pájara pinta, ou a farsa musical Colorín Colorete, e ilustrará con viñetas poemas publicados polo poeta en revistas e xornais daqueles anos, por exemplo, La Gaceta Literaria. Cadros e poemas ofrecen idéntica iconografía e comunican o mesmo drama. Xunto con Alberti, era un concepto de los que quería existir, formará grupo con Maruja, a xa citada Concha Méndez, pero incorporaránse outros personaxes, Benjamín Palencia, Alberto Sánchez ou Gregorio Preto, que irán sustituindo aos antigos compañeros da Resistencia. No libro terceiro de La Arboleda Perdida, Alberti, morta xa María Teresa León, rompe o silencio anterior sobre as súas relacións coa pintora, achegando interesantísimas claves con respecto á iconografía dos anxos na obra de ambos. Lonxe xa das cancións de Marinero en Tierra, L'amante ou El alba de la Lelí o Calicanto, os anxos benéficos ou malignos son sempre encarnación de forzas íntimas. E cita, por exemplo, el poema Los ángeles muertos, que ben podería ser a transcripción dun cadro da pintora. Estamos ante unha nova fase de Alberti tamén, que é a de sermones e moradas. Vou un pouco deprisa porque senón pareceme que... Bueno, o certo é que a comezos de 1928 vai haber outro xiro. A relación entre Maruja e Alberti rómpese e este afastamento xera un clima de angustia tremenda nos dous, máis no poeta que na pintora, que por entón triunfaba en Madrid porque estaba precisamente expoñendo na revista Occidente que Ortega, na sala desa revista que Ortega lle cede. É un momento en que Maruja aproxímase por vez primeira a postulados do surrealismo. E aínda que se reconcilia co poeta, tras o accidente aquel que causou a morte de Mauricio Reset, co que viaxaba no mes de suño, a reconciliación non vai ser definitiva. Mentres no campo creativo esta etapa perfílase como excepcional, ao mesmo tempo que Alberti concluía o seu libro sobre Los Ángeles, a pintura de Maruja experimenta un xiro de 90 grados. Daquela vitalidade, exaltación e barroquismo das verbenas, de repente aparece unha visión sombría de Madrid, do Madrid degradado, inhóspito, putrefacto. Moitos anos despois, como no caso de Alberti, Maruja tamén falaba deste momento e dicía: impresionábame os refugallos do pasado, a terra incendiada e encharcada, as cloacas empuxadas polos ventos, os campanarios atropelados polos temporais. Ocorre entón que, a partir da segunda mitade do 28 e ata finales do 31, a pintora amosa a súa particular visión pesimista e de desencanto co mundo. O lado amargo da vida, clima que naquel entón se estendía por toda Europa, porque estamos vivindo a ascensión do nazismo, entre outras razóns. A figura humana, entón, desaparece dos cadros de Maruja e agora o que hai son pegadas, refugallos, esqueletos, espantallos, campanarios, situados sempre en espazos abatidos, inhóspitos, azoutados por ventos inverosímis, escenarios para o pesadelo. É un novo grupo, aparece un novo grupo, esa é a importancia que vai tendo o grupo na produción de Maruja. Xunto coa reconciliación co poeta, aparecen novas amizades, como Alberto Sánchez, xa dixen, Benjamín Palencia, cos que se reunía en Café do Oriente e na estación da Atocha, e dali salían cara aos áridos campos de Vallecas. O cadro espantallo, podemos ver este precisamente, o que o mesmo Bretón adquiriu na exposición de París do ano 32 na Galería
de Pierre Loeb, parece realmente a transcrición dun poema de Alberti do libro Sermones e Moradas, porque 1929 foi o ano en que a colaboración entre ambos alcanzou o seu punto de inflexión. Alberti escribe esos poemas e en xuño dese año, en la Gaceta Literaria, confesa a Maruja Mayo al subsuelo, poema ao que pertenecen versos tan significados como «Ahora que ya nos importan cada vez menos las hadas» ou «Nada se te ha perdido en el cielo». No mesmo número de la Gaceta, Jiménez Caballero reproducía 2 cadros de Maruja da serie Cloacas e Campanarios, con esas pegadas, cloacas, e resultaba evidente que a plástica e o discurso poético de un e outro eran semellantes, exactamente o mesmo. En ambas tense instalado unha estética de matices surrealistas na que as influencias de Dalí e Buñuel resultan evidentes. Os dous, poeta e pintora, Dalí e Maruja, centran a súa visión no anxo. Foi o xornalista Melchor Fernández Almagro, próximo a García Lorca e presente en boa parte das revistas do 27, que presentou a Maruja a Ortega, director da revista do Occidente e, como lle chamaban, hipnotizador da mocidade, xunto con Unamuno, a principios do ano 28. Por que interesa a obra da artista? Por que abriu a súa sala? A obra da artista interesou a Ortega en canto que incorporaba formas da vanguarda europea á arte española. E, a vez, o seu experimentalismo tamén era moderado, non chegaba a radicalizar a práctica da arte nova, co que o autor de la deshumanización del arte pensaba que podería seguir sometendo a vanguarda a un control máis ou menos intelectual. Aquelas transposicións metafóricas que tiñan moito de volta ao pensamento máxico, lonxe do patetismo, todo iso foi o que lle interesou a Ortega. A exposición na que presenta as verbenas tamén presenta as estampas. Manuel Abril, Melchor Fernández Almagro, Ernesto Jiménez Caballero son outros dos asistentes que comentaron logo a obra nos seus xornais e revistas. Unha obra que, en conxunto, con pegadas de estética poscubista e posexpresionista, máis reminiscencias evidentes da etapa neoclásica de Picasso, algo de Miró nunhas composicións moi estruturadas, xeométricas, poboadas, algunhas, xa vimos, con rañaceos, con escaparates, con maniquíes, con robots que evocan moitas veces a Chirico, por exemplo, ou con aqueles carruséis e anxos femininos e mariñeiros próximos a unha estética que recorda de Severini. Todo iso nunha atmosfera evidente de realismo máxico divulgado neses momentos por Fran Ro. E, de novo, outro xiro. Sigo o paro. Que te parece? Introduce... Este, solo con este. Bien, o certo é que, outra vez un xiro total, é un cuadro que é este, Sorpresa do trigo, de 1936, que é o único que vai levar a América e no que podemos dar un salto de Sorpresa de trigo a estes outros que xa vou deixar de explicar. O certo é que no mes de maio do 36 vai ter lugar a súa terceira exposición individual organizada por o Grupo Orlán en Madrid, na sede da Rúa de San Jerónimo. En Maruja reúne ali a toda a obra executada desde a súa volta de París. Os óleos e arquitecturas minerais e vegetais, pero, sobre todo, un cuadro que sorprende, que é este que tede aí, Sorpresa del trigo, que sorprende a vez que suscita controversias. Maruja di adeus ás verbenas, a subsuelo, e é un cadro que provoca extrañeza, que destaca pola monumentalidade un tanto monstruosa da figura frontal feminina, de cuxos dedos trazados xeométricamente xorden as espigas.
No verán do 36 ven a Galicia coas misións pedagóxicas, imparte clases na Escola Artes de Vigo, gracias á súa amistade con Gabriela Mistral, embaixadora en Chile, logran marchar e leva con ela un só cadro que é este, A sorpresa do trigo, xunto dun caderno de apuntamentos tomados en Galicia e que logo fructificarán no seguinte. Deixámolo aquí porque segunda conferenciante vai falar sobre todo das viaxes e entón podemos ilustrar incluso a súa obra con estas.